Ferrari, tractores especiales para viñas emparradas, potentes y e robustos. En Talleres Arturo disponemos de tractores más baixos y e cómodos, ideais para viñas emparradas, con dos anos de garantía Polo Fabricante. Pídanos presupuestos sin compromiso. Y e además, todos los repuestos y e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido al Rías Baixas. Si alguien supone que lo diga ahora. Todos de acuerdo, menos el Bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide al Rías Baixas. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos. Cultivos sin trabajo añadido. Sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con touchdown premium. Y su nuevo System Ford, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Soluciones para viña. Es un producto Singenta. Más información en nosa web. poderíamos dicir que, bueno, que prácticamente a totalidade dos viñedos se encontra coa caída da folla, e dicir, eh, as plantas ainda non están todavía o que en completa parada vegetativa, pero, bueno, pero sí é certo que eh, coas baixas temperaturas que tuvimos fai un par de semanas se acentuou esta caída da folla. Non? Eh, un poquinho todo isto que como nos afecta a hora de, de levar a cabo que os traballos. Dicir, nos, cando falamos da caída da folla, é un momento no que, o que a planta, despois o que da vendima, un momento no que a planta empeza o que a otoñar e a, a folla que fixo que todo, todos os traballos de fotosíntese que, que de elaboración de savia pois empeza a caer. Vale, normalmente o que, so, o que se suele facer é esperar a que caiga a, a, a totalidade da folla para empezar os labores de poda. Que pasa? Pois, bueno, moitos viticultores ven sexa por eh, ir adiantando traballos ou, en algúns casos, incluso eh, por recomendación técnica, empezan antes a facer esta, esta tarefa. Día de hoxe, pues, bueno, que os traballos máis eh, que máis están facendo na viña, pois pues, son estes de poda, é dicir, xa se empezan a facer o que os traballos de poda, eh, sobre todo un pouquiño eh, que recomendacións se poden dar o que os viticultores de moitas veces pois pues, por donde empezar, por donde non. Como decía antes, ahora aunque la viña ya no está completamente en parada vegetativa, entonces nos que recomendamos a los viticultores, los que puedan esperar, que esperen para, para podar. Pero bueno, los que quieran empezar a, a realizar estas tarefas, pues siempre conviene empezar por aquellas parcelas que, eh, de mayor vigor. Es decir, ¿nos? Eh, de, mientras que la viña en folla, eh, siga acumulando reservas, que son las que voy a utilizar para la brotación del próximo año. Cando nos encontramos cunha parcela que ten exceso de forza, exceso de vigor, unha das alternativas que hai para restar este exceso é a de podala pronto, é dicir, cando ainda temos algo de folla, ou moi tarde, xa para que eh, hai circulación de sabia e cando podemos haiga un choro e que elimine parte destes excesos. Entón, non é o no caso de aqueles viticultores que queren empezar a podar, o que recomendaríamos é que empecen a podar para aquelas que, que podan ter maior vigor. Eh, sí, bueno, eh, cuando, cuando estamos hablando ya dentro dunha par, de una zona, ¿no? eh, hay una gran diferencia entre una parcela y e otra, o que da, da folla que tenemos a día de hoy, pues bueno, puede ser por diversos motivos. De un desequilibrio, es decir, una, un viñedo, una planta que tenía algún tipo de carencia, algún tipo de enfermedades, que se achegó a época de vendima con la folla dañada o con poca folla, a día de hoy esa tontería es eh, prácticamente folla. Despois tamén se ve moito eso, eh, naquelas parcelas nas que o estado sanitario eh, foi óptimo hasta o momento da vendima, é dicir, que non houve problema de mildio en folla, eh, a día de hoxe, pois, pues, bueno, podíamos ver como esta parcela daqui, da que, bueno, que ainda conserva bastante a súa folla. Mentras que outras parcelas que foron moi afectadas de mildio, pois a día de hoxe xa prácticamente non terían eh, folla ninguna. Outra das cousas que sí si, que se poden eh, ir facendo ou se deberían de facer eh, son análises de solo. Nosos análisis análises de solo e recomendamos aos eh, viticultores facer cada dous, tres anos, máis ou menos, periódicamente, e eh, o momento ideal sería este. Dicir, por que? Porque, eh, inda que a maior parte das enmendas eh, se aplican no mes de febreiro, marzo, eh, hai veces, pois, pues, bueno, entre que os análisis solen tardar e eh, que non en, enxegar resultados, pois, pues, xa é convinte solicitar que, bueno, se si é un viticultor que está en algún adega, pois pues, bueno, solicitar técnicos que vayan a facer a a a as mostraxes ou eh se si o te que facer en algunha empresa externa, pois pues, bueno, solicitalo a estas alturas. Eh, hai algún tipo de, de enmendas que se fai antes. Se si se fai, por exemplo, unha enmenda con, eh, eh, con abono orgánico, eh, pois pues, xa se podría adiantar, en vez de estar falando de febreiro marzo, pois pues, xa se podría votar incluso en xaneiro. Eh, naquelas parcelas nas que, teñen, eh, nas que hai que facer eh, encalados fortes, pois eh, tamén habría dous momentos de aplicación. Un é o encalado de otoño, que estaríamos ora nese, nese momento, e outro xa o encalado de primavera. É dicir, que se é un viticultor que ten o análisis do ano pasado que daba un pH moi baixo que Eh, bueno, a hora de eh, se ser un viticultor, ainda non empezou que a, a facer a poda e vai empezar nestos días, eh, pues, bueno, hai unha recomendación que se podría dar Eh, podría ser a de que se si detectou algunha planta eh, durante a campaña con enfermedades de madeira, como pode ser Iesca, por exemplo, si que sería convinte non podala eh, xunto do resto, porque aí se podían transmitir enfermedades. Entón, o ideal, o que se pode facer é eh, marcalas, bueno, xa estería que ter marcadas de, durante a campaña, pero xa si para podalas eh, aparte, é dicir, pensea, pois, que se empeza a podar, que non podes as cepas, que as deixe para o final de todo, para que, cando vai podando, non poder transmitir o que a enfermidade de unha cepa a outra. Despois, por exemplo, que os días de choiva, a verdade é que, bueno, sempre hai mellor probabilidade de transferir enfermidades dunha planta a outra. Entón, bueno, estes días de choiva tampouco non sería convinte realizar este tipo de tarefas. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, Cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas, comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System FOD, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para viña. É un producto Singenta. máis información na nosa web. Os mercados exteriores continúan a ser unha fonte de boas novas para a denominación de orixe Rías Baixas. Entre o 1 de setembro de 2018 e o 30 de agosto de 2019, o selo de calidade conseguiu incrementar as súas exportacións tanto en volume como en valor. Que se vendieron máis de 7,8 millóns de litros nos mercados internacionales, lo que supone un aumento del 8,9% sobre a campaña anterior en volumen. 10,4 millóns de botellas, eh? comercializadas en más de 70 países de todo el mundo. Y en lo que respecta al valor, el aumento resulta mayor, lo cual es una muy buena noticia porque quiere decir que los precios suben. Hemos superado, hemos crecido un 12,5% eh, sobre la campaña anterior, eh, rozando los 43,8 millones de euros, con un incremento del 3,31% en el precio medio del litro vendido. Que pasa de los 5,43 en el año la campaña anterior a 5,61. Yo quiero recordarles que el precio medio del vino español vendido en los mercados internacionales es de así como dos euros y medio, de manera que doblamos. el precio medio de venta de las exportaciones españolas. Estas cifras animan o optimismo do Consello Regulador, máis aínda cando non se tratan de algo illado. Cos datos desta campaña, a DO acumula unha tendencia sostida de 4 anos a alza. Llevamos unha tendencia sostenida desde hace moitos anos, de maneira que se si hiciésemos un breve balance das últimas 4 campañas, por exemplo, le podría decir que hemos incrementado los litros exportados en un 25%, e un valor de eh, con un crecimiento del 36,3%, ¿eh? con unos crecementos de de precios además tamén sostenidos desde las épocas de la crisis. A día de hoxe os viños de Rías Baixas conquistan xa máis de 70 países, pero os Estados Unidos manténse como o principal importador. O Reino Unido continúa na segunda posición. É o principal destino. Vendemos en Estados Unidos casi un 30% das exportacións. Y me gustaría además destacar que en la campaña anterior el precio medio de las ventas en Estados Unidos creció un 7,3%, pasando de 5,63 a 6,04 euros el litro. El segundo mercado de nuestras exportaciones es Reino Unido. que supone un 23,32% de las exportaciones conjuntas de las bodegas de la denominación de origen. No top ten atopamos xa vellos coñecidos para a denominación de orixe. Alemania, Porto Rico, Irlanda, Canadá, México, Holanda e Suecia volven situarse entre os 10 países que máis importan viños de Rías Baixas. A novidade atopamos la no peche coa irrupción de Rusia. Se ha colado aquí también en el top ten Rusia. Precisamente en Rusia, por el interés creciente que estamos detectando en aquel país, eh, Vamos a empezar este año a hacer acciones ya más concretas de promoción, eh, basada principalmente en lo que nosotros siempre hacemos en los mercados nuevos, que es formación, formación, seminarios formativos dirigidos a profesionales y a prescriptores del sector. Es una, eh, es una metodología que nos ha dado muy buen resultado en países como México. e es lo que vamos a hacer en Rusia, formación. Durante 2018, o Consello Regulador puxo en marcha 10 plans promocionais específicos en diferentes mercados para apoiar a internacionalización dos viños nos que participan 104 adegas, ademais desenvolveron accións puntuais en destinos como Centroamérica, Hong Kong ou Singapur, e a participación en feiras internacionais en Burdeos e Lituania. Estas acciones además se sumarán a, la, a los planes de exportación ya en marcha y Desde luego, con la ayuda de las, de las instituciones autonómicas, nacional y comunitaria, esperamos eh, poder seguir creciendo en los mercados. Eh, creo que estos datos que les acabo de comentar demuestran que la calidad de los vinos de Rías Baixas está siendo muy valorada. en mercados internacionales e por tanto debemos felicitar a las bodegas que lo están haciendo cada día mejor. Este ano tamén se puxeron en marcha accións comerciais en países do lonxano oriente, como showrooms con adegas realizados en Seúl e Singapur. A intención é que continúen de cara ao futuro, xa que o sector interpreta que son unha aposta gañadora, prestando especial atención ao mercado chinés. Estamos moi atentos a lo que pasa, sobre todo en China, porque sabemos que algún día va a Hasta allá. Eh, llevamos muchos años, hoy precisamente gente nuestra está en Hong Kong, en una feria. Eh, lo que pasa es que los chinos todavía siguen más centrados en el vino tinto barato y en el vino francés, pero sabemos que... eh, muy pronto esto va a estallar y vamos a tener aí una vía de salida muy importante para nosas producciones. Neste camiño da internacionalización, o Consello Regulador conta co apoio da Xunta de Galicia. A Administración Autonómica ten en marcha diferentes liñas de axudas para impulsar o sector vitivinícola galego, que só o ano pasado ingresou ao redor de 200 millóns de euros. Coa estrategia de dinamización que perseguimos? Perseguimos mellorar o posicionamento dos viños galegos no seu conxunto e, sobre todo, nos mercados exteriores. Xa digo que aquí temos non só a punta de lanza, sino o exemplo a seguir en cuanto a ese posicionamento en mercados exteriores. Perseguimos reforzar a imaxe de marca e identidade vinculada aos diversos territorios. Aquí tamén é evidente esa vinculación. E mellorar a eficacia da promoción e a comercialización, e isto é importante dentro desa estrategia integral, dos produtos turísticos vinculados ao sector vitivinícola. Tamén aquí en Rías Baixas estamos falando dun dos seu destinos máis potentes de Galicia. Hai sinerxias co viño e co turismo e queremos reforzalas en esta comarca e no resto das, das comarcas. Segundo José González, a denominación de Orixe Rías Baixas é un exemplo do camiño que a Xunta quere fomentar no sector vitivinícola. Tamén dá aposta que a Consellería tem para o medio rural galego. Rías Baixas, a denominación de Orixe Rías Baixas é un exemplo do que a Consellería en Medio Rural quere que se implante no rural galego, actividade económica con rendibilidade e valor engadido. Se si, ademais esa actividade económica con rendibilidade e valor engadido vai asociada a variedades autóctonas, como é este o caso, co albariño principalmente, ainda que hai outras, e nos permite estar nestes niveles de exportación, é dicir, estamos a falar dun produto reconocido no conxunto dos eh, países, eu diría xa casi prácticamente todo o mundo, porque estamos por riba de 80 países en exportación, pois, pues bueno, moito millor todavía. Eu quero salientar, ademais, un dato que me parece... Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. Que iba a pedir yo, un pez que non quiere más que nadar. Pues pedí al Bariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide al Rías Baixas. Ferrari, tractores especiales para viñas emparradas, potentes y e robustos. En Talleres Arturo disponemos de tractores más baixos y e cómodos, ideales para viñas emparradas, con dos años de garantía polo fabricante y danos presupuestos sin compromiso. e ademais todos repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A denominación de Orixe Rías Baixas continúa a súa aposta por conquistar o mercado asiático coa participación na feira International Wine and Spirits Fair 2019. A cita co sector desenvolvese dende de hoxe ata sábado 9 de novembro no Hong Kong Convention and Exhibition Center. A este lugar desplazaronse Ramón Huidobro, secretario xeral do Consello Regulador, e Rosa Martínez, técnico do Departamento de Marketing, para dar a coñecer os prescriptores asiáticos as características diferenciadoras destes viños atlánticos. A denominación de Orixe Rías Baixas conta cunha caseta propia dentro do pabillón do ICEX, no que se ofrece a posibilidade de degustar ata 49 marcas diferentes pertencentes a 27 adegas registradas. A maioría dos viños presentados son da Anada 2018, ainda que tamén se ofrecen referencias de Anadas anteriores e algúnas elaboracións especiais, como Crianza sobre Leas. Son numerosos os profesionais que xa se chegaron ao expositor do Consello Regulador para aprofundar no seu coñecemento sobre estes viños que tan adecuados resultan para armonizar coa gastronomía típica dos países asiáticos. A un décima edición da feira Hong Kong International Wine and Spirits Fair 2019 conta con máis dun milleiro de expositores procedentes de 33 países de todo o mundo. A previsión de visitantes supera os 40.000, supoñendo case a metade profesionais do sector de ata 74 nacionalidades diferentes. O mercado asiático é un dos puntos de interés e para a denominación de orixe Rías Baixas, especialmente Xapón, seguido por China. Non en balde o Consello Regulador conta cunha campaña de promoción específica para o primeiro país, mentres que no segundo en outros deste continente, como Corea e Singapur, desenvolveron seccións puntuais encaminhadas a dar a coñecer estes viños atlánticos. Entre elas, cabe destacar non só a participación nesta Feira Internacional do Sector, senón tamén os dous showrooms organizados o pasado mes de xuño en Seúl e Singapur. O traballo desenvolto tanto dende o Consello Regulador como por parte das adegas registradas derivou nunha positiva evolución das vendas nos últimos anos. Así, no caso de China, nas tres últimas campañas, o volume de exportacións viuse incrementado en case un 86%, pasando dos 37.000 litros vendidos na campaña 16-17 aos case 69.000 da presente, que se estende do 1 de setembro de 2018 ao 30 de agosto de 2019. Pola súa bandas exportacións a Xapón aumentaron nun 7% nas últimas tres campañas. Deste xeito, vius incrementado o número de litros de endor 106.000 registrados na de 2016-2017 os 113.700 actuais. No que respecta ao valor, tanto Xapón como China son mercados cun alto poder adquisitivo, polo que resulta de gran interese pros viños da denominación de orixe rías baixas. Precisamente este aspecto tamén registrou unha evolución positiva nas últimas tres campañas. No caso do país Nippon incrementouse o valor nun 6,8%, mentres que en China o ascenso foi dun 69,91%. O Consello Regulador de Hogardentes e Licores Tradiciones de Galicia e a Federación Española de Bebidas Espirituosas ofreceron un seminario que asistiron unha trintena de profesionais. Desenvolto en Vedra, esta acción formativa tivo como objetivo ofrecer a información sobre as múltiples novidades normativas que o sector de bebidas espirituosas está a ter nos últimos meses, tanto en materia de etiquetaxe como naqueles aspectos que afectan directamente ás obrigas formais da fiscalidade en deste tipo de produtos. Entre as modificacións atopanse novidades con respecto á elaboración, coa próxima entrada en vigor en maio do 2021 do novo Regulamento Europeo sobre Bebidas Espirituosas. Dende Europa tamén se aplicaran unha serie de modificacións no que a etiquetaxe nutricional e a listaxe de ingredientes se refire, que deberá de ser cumprido por todas as empresas antes de decembro de 2022. O seminario formativo tamén tratou as últimas novidades en materia de fiscalidade e máis concretamente no referente aos impostos especiais sobre a bebidas espirituosas que entrarán en vigor o próximo 1 de xaneiro de 2020. Os profesionais asistentes valoraron de modo moi positivo a información detallada neste seminario. O vindeiro sábado 9 e o domingo 10 de, de novembro a Degas Martín Codas convida os apaixoados no mundo do viño para celebrar o Día Europeo do Noturismo cun percorrido polo vello e o novo continente a través dunha proposta de diferentes referencias de viños brancos chegados dende o Val Loira, en Francia, da zona do Mosel, Alemanha, ata o Val de Bridecluf, na provincia de Western Cape, o sur de Sudáfrica, pasando pola rexión de Clare Valley, en Australia e por California, nos Estados Unidos, ademais de degustar Carlos do Valdo Salnés de Martín Kodax. Os presentes serán conducidos por distintos varietales con distintas orixes e poderán comparar un mesmo varietal do novo e do bello mundo. Por exemplo, poderán saborear un soviñón Blanc francés e un surafricano ou un Chardonnay da rexión de Lagendoc Roussillon e un norteamericano. Así mesmo, poderán surcar o Atlántico e gozar do esplendor das rías baixas grazas ás burbullas dun escumoso Martín Kodax, os sabores que achegan unha fina selección de leas a Martín Kodax leas e particularidade que achegaba o trite nobre as súas sobremaduras do Martín Kodax Galaecia. A actividade dará comezo ás 11 da maña cunha breve visita a Dega para coñecer máis sobre a súa historia, a súa filosofía e a elaboración dos seus produtos. Os visitantes gozarán tamén dunha demostración dun degol tradicional con sabre, dúas como son Martín Kodax, ademais dunha maridaxe de nove viños de catro continentes, con distintos queixos traídos de Galicia, España e de diferentes partes do mundo da Amanda Queixería Marqués de Valladares. A actividade que conta cun aforo máximo de 30 persoas ten un prezo de 25 euros. Os interesados en participar deben reservar a súa praza comprando a través da tenda virtual da página web Salvaterra celebra a sexta edición da súa festa do escumoso da denominación de orixe Rías Baixas. A cita será os días 30 de novembro e 1 de decembro e celebrarase no interior do castelo de Dona Urraca e baixo unha gran carpa. O programa inclué cursos de viños, catas de caldos maridados con encurtidos ou empanadas e variadas actuacións musicais, ademais dos postos das diferentes adegas que elaboran os escumosos dentro da DEO. O sábado ás 12 do mediodía celebrarase a inauguración da festa coa apertura dos stands. Ademais, máis a unha verá unha exhibición de apertura de botellas con de gole a sable. A seis da tarde está prevista a celebración dun show cooking e a sete impartirase un curso de cata de escumoso. Xo domingo a mediodía procederase ao nomeamento dos novos confrares da confraria do viño do condado do TEA e escumosos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Soluciones para viña. Es un producto sin Más información nuestra web. Un día fui toro y de pronto era buey. Luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí a mi lado una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiales para viñas emparradas, potentes y e robustos. En Talleres Arturo disponemos de tractores más baixos y e cómodos ideales para viñas emparradas, con dos anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupuestos sin compromiso. Y e además, todos los repuestos y e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.